Imos retomar a sesión. Como vedes, acertei plenamente recolocando os participantes na mesa que estaban ordenados por orde alfabético, pero aquí nos van deixando moi ben os temas. Carlos deixouno na calidade dos procedementos ambientais pasada, presente e futura, e de eso, precisamente, do que nos vai falar David, así que lle damos a palabra. Gracias, Teresa. Bueno, quero empezar agradecendo ao Consello da Cultura Galega a oportunidade de estar aquí. Bueno, cando me ofreceu Rebeca, a verdade é que no primeiro momento dubidei porque, aparte de outras cuestións, pois non acababa de ver que podería aportar eu a esta mesa, pero, bueno, despois pensei e dixen, bueno, pois, aparte de que vai ser interesante, e de feito está sendo, e o que lamento non ter estado onte, pero foi imposible, creo que é unha oportunidade, eu personalmente, para aprender, que estou aprendendo bastante, e despois espero que o interesante sexa tamén o que podamos falar todas e todos sobre este tema. Ben, eu, como xa contou antes Teresa na presentación, son arqueólogo de formación e de exercicio profesional, al menos nos primeiros anos da miña carreira, e de formación tamén son xeógrafo. Pero, bueno, eu traballo no Instituto de Ciencias do Patrimonio, que é un instituto do Consello Superior de Investigacións Científicas, que agora estamos no edificio Fontán, na Cidade da Cultura, e, como o seu propio nome indica, é un instituto que se dedica a investigar sobre o patrimonio cultural, moi en xeral, non vou entrar en detalles. Este instituto é, digamos, a identidade final dun grupo de persoas que empezou a súa andaina colaborativa hai case 30 anos. Eu incorporeime un pouquiño despois houve outra xente, moita xente que foi pasando por aí, algunhas están presentes. Todo isto ten un sentido, non estou aquí divagando. Empezou como un grupo de investigación en arqueoloxía, en concreto en arqueoloxía da paisaxe, traballando, pois, basicamente co rexistro arqueolóxico en Galicia. Tampouco vou entrar en detalles. O que me interesa destacar é que é un grupo que foi mudando a súa identidade cara a ser ao que é agora un instituto de investigación, pero durante moito tempo eso fixo posible que agora esteamos onde estamos. Durante moito tempo nos dedicamos a facer o que se chama arqueoloxía preventiva, é dicir, traballar en contextos de obras públicas. Un pouco de contexto histórico para explicar isto. Nos anos 90, como a maioría saberedes, pois, en Galicia, pois, ademais, Carlos aludiu a isto, non? Hubo realmente un boom de actividade de modernización do territorio no sentido de construción de grandes infraestructuras de transporte, tamén de conducións lineais de enerxía, oleoducto, gasoducto, bueno, un montón de cousas que nese momento reclamaron a intervención de alguén que puidese xestionar o impacto que toda esta gran promoción de infraestructuras que incidían no territorio reclamaba, a xestión dese impacto. Non había experiencia apenas en Galicia a ese respecto e casi tampouco podería dicir en España, porque en realidad tamén, como saberedes moitos, pois a Lei de Patrimonio dos 80, realmente o que é a xestión do patrimonio na súa versión actual máis moderna empezou neses anos, finais dos 80, 90, aí é onde, digamos, que a Administración empezou a tratar de controlar as afeccións que producían no medio, incluindo no medio ambiente o patrimonio, pero isto tamén é unha cousa da que falaremos despois,
unha forma de xestionar todo isto, non? Viñamos dunha época na que, pois, como xa explicou Carlos, un pouco o capitalismo da silveira, e vamos a tratar de poñer un pouco de orden nisto, non? Este era o contexto no que nos empezamos a traballar. Entón, neste contexto, nos empezamos a intentar diseñar sistemas, metodoloxías para traballar con isto, non? Todo isto nun plano, digamos, técnico e desde o punto de vista de intentar aproveitar toda esta afección para xenerar coñecemento a partir disto, non? Arqueoloxía, o patrimonio arqueolóxico, hai moitas cousas que están á vista, pero hai moitas outras que non están. Entón, cando hai unha obra, cando hai unha excavación, cando se fai unha gavia, cando se fai unha carretera, unha trinchera, é unha oportunidade para atopar cousas que, senón, non se poden atopar. Isto, máis ou menos, de maneira simplificada, o que nos tratábamos de facer, non? Isto fixo que o grupo crecese, se incorporase xente. No que respecta ao grupo, fixo que se estabilizase, que se consolidase unha forma de traballar. Asentamos unhas metodoloxías, podemos decir, máis ou menos, se pode matizar, pero que estábamos á vanguarda da xestión de impacto, eu diría que a nivel estatal. Entón, éramos unha referencia. Nesa época tamén a Administración de Patrimonio estaba, como quen di, empezando, e había unha colaboración estreita porque precisamente o que quería a Administración de Patrimonio era ter certo control sobre estes procesos de afección ao medio, así en xeral, non? Pasado un tempo, digamos que pasamos a fase de, bueno, isto está consolidado, temos un estándar de traballo, hai xente que xa está facendo as cousas como facemos nós, incluso a Administración está exixindo que as cousas se fagan máis ou menos seguindo o estándar que nós marcáramos. E aí empezamos a ir un pouco máis alá. É dicir, vale, hasta ese momento non nos planteábamos que a xestión de impacto fose outra cosa que, bueno, isto hai que facelo, pois hai que estar aí e hai que facelo o mellor posible. Aí empezou o plan eólico, vai a mediados dos 90, non? Nos empezamos a traballar desde o principio no plan eólico. Hasta entón traballáramos sobre todo en autovías, gasoducto, oleoducto, este tipo de infraestructuras lineais. E aí empezamos a traballar en parques eólicos. Claro, a problemática xa era un pouco distinta, non? Non era este tipo de infraestructuras que van, pois, oleoducto Coruña-Vigo, este tipo de cousas, o sea, isto non hai forma de xestionalo de maneira parcial, non? Pero cos eólicos, pois, era distinto. Non vou entrar tampouco na problemática que seguro que no debate aparece de como administrativamente se promoven este tipo de proxectos, non? Fragmentando un parque grande en varios parques pequenos, este tipo de cousas que están aí e que seguramente no debate sairán. Pero, bueno, nos nese momento, a nos decíanos, vai haber estes proxectos aquí, estes parques, entón imos aplicar a metodoloxía que xa desenvolvéramos para outro tipo de infraestructuras e imos a aplicar aí. Claro, pouco a pouco te vas percatando de que, bueno, pois un parque aquí, outro ali, a ver, nós podemos aquí ir a este monte, aplicar a nosa metodoloxía, vale, isto sempre todo negociando coas empresas promotoras, ás veces era máis difícil, ás veces era máis doado, pero, en xeral, había un respeto total. Claro, o que tiñamos que facer que era defender esos elementos do patrimonio arqueolóxico e, de cando en vez, nos eólicos non era moi frecuente, pero tamén atopar cousas nas obras de construción dos parques. Pero, como decía, máis alá de que o traballo en xeral se fixese ben, é dicir, se cumplía a función para o que nos chamaban, que era evitar os impactos, facer compatible a construción do proxecto coa preservación
do patrimonio. Esta era a función do que nos facíamos, non? Como digo, pouco a pouco te vas dando conta de que, claro, que igual non basta con iso, porque aquí hai algo máis, non? Aquí hai unha estrategia que significa pois, que bueno, hai un impacto engadido que nós non podemos controlar. Este impacto sobre o medio e sobre o paisaxe está fora do noso control. Nos podemos avaliar o impacto neste parque, neste outro, neste outro e neste outro, e aí queda preservado a materialidade do patrimonio arqueolóxico, pero evidentemente o entorno, o ambiente, a contorna dese patrimonio arqueolóxico queda pois, fondamente afectada polo impacto perceptual desas obras, non? Este foi un elemento de reflexión que nos fixo nun momento dado, en concreto cando estábamos traballando ou cando empezábamos a traballar na zona da Serra do Xistral, en Lugo, que agora está inzada de aeroxeradores. Nun momento dado, seguro que hai xente aquí que se lembra diso, parámonos a pensar. Dixemos, mira, temos que xuntarnos aquí polo menos un día e falar disto e falar como xestionamos isto, porque isto vai se nos das mans. Isto unha cousa é o traballo concreto de preservación do patrimonio e outra cousa é colaborar no que nós xa empezábamos a percibir que era unha estrategia, pois, como decían, no, de depredación do territorio un pouco fora de control tamén. Claro, non está nas nosas mans nese momento decidir, bueno, a quen lle dis, non, isto non se pode facer así. E dis, bueno, se se fai, pois hai que facelo o mellor posible. Estas eran as posicións que había nese momento, non? E ao mesmo tempo decía, bueno, pero se o faz, estás colaborando, sendo cómplice deste proceso tamén, non? Entón, aquí hai moitas cousas que un pouco realmente creo que son as ideas que hai que ter en conta no debate. Aquí hai moitas cousas. Aquí hai o que é o medio de vida de moita xente. Aquí hai iniciativas e promocións que sobre o papel poden ser aceptables, todo o que falamos antes de enerxías renovables e demais, por contraposición a modelos enerxéticos que deberíamos abandonar. Isto tamén é aceptable, isto forma parte do debate, porque non é o mesmo ter esta reflexión sobre un parque eólico que sobre unha central nuclear, non? Por exemplo. Evidentemente, todo isto son ideas que hai que ter en conta. Eu empecé a darlle voltas a estas cousas e, de feito, despois desenvolvín a miña tese doutoral que foi pois, unha prolongación desta reflexión que fixéramos en grupo na que decidimos seguir, inda que había algunha xente no grupo que digamos que non quiso meterse niso, tendo opción, pero, bueno, non vou entrar tampouco en detalles porque foron cousas, microhistorias que non teñen tampouco máis sentido, non? Pero decidimos seguir e acabamos transformados no que somos agora, un instituto de investigación que non fai este tipo de arqueoloxía, pero este tipo de arqueoloxía segue existindo e segue sendo necesaria. Segue construíndose infraestructuras e segue sendo necesario protexer e xestionar o patrimonio non só arqueolóxico, sino cultural, que se ve afectado por todo isto, non? Vale, esta é como a parte máis medio autobiográfica, pero que ten que ver con como me gustaría enfocar o tema, non? Como decía, a miña línea de pensamento na tese de doutoramento foi poñer sobre a mesa os problemas que isto xenera, non? Que pasa coa dimensión ética do traballo arqueolóxico en contextos de xestión do patrimonio, non? Isto inclúe, bueno, varios aspectos que creo que tamén son importantes e que destacarei despois, pero unha das cousas que fixen neste traballo de reflexión foi acuñar un concepto que a min sigue sin... Podo ser honesto e dicir que sigue sin convencerme demasiado, pero que hai moita xente que lle gustou, que é o de pragmatismo crítico, no que intentaba combinar, ou no que intentaba explicar esa tesitura de, por un lado estou, por outro non quero estar, pero non me queda máis remedio que estar, e se non estou,
non significa que as cousas sexan mellores. Isto é un pouco o que eu intentaba decidir con este concepto, non? E agora que estou xusto aquí debaixo da línea do tellado, e despois das intervencións anteriores, pois creo que estou no sitio axeitado, porque non sei de que lado ir. Si do pragmatismo ou do crítico. Porque realmente estou de acordo cos dous. É dicir, creo que unha das cousas nas que se ten que falar no debate de o que se debe facer e o que se pode facer. E isto ten varios planos, me parece a min, non sei como vou de tempo, porque non quería estenderme moito, pero sabes que me estou enrollando un pouco, pero bueno, non vou ser moito máis extenso. Creo que na discusión, no debate, deberían distinguirse varios planos. E isto creo que é importante para que o debate sexa fructífero. Eu distinguiría o que podemos chamar o plano táctico, por usar un pouco un símil deportivo, que, bueno, ti estás xogando un xogo e tes que utilizar as ferramentas, os instrumentos que mellor te sirvan ao obxectivo do xogo, que será, pois, gañar o partido, non? Símil deportivo, con calquera, pois, fútbol, baloncesto, dá un pouco igual, non? A táctica é o que faz en cada partido para conseguir ese obxectivo, non? Movimentos concretos, específicos, situados. Isto creo que hai tempo que non fago este tipo de arqueoloxía, pero sigo máis ou menos en contacto con xente que a fai ou con xente que está en contacto con isto porque traballa na administración ou en empresas e demais, non? Entón, sei que as cousas máis ou menos a este nivel táctico se siguen facendo ben. Entón, creo que é importante que nos movimentos que poida haber aí ter en conta isto. Técnicamente hai capacitación, digamos, a nivel colectivo. Outra cousa son os condicionantes, e isto é algo que sería interesante separar ou distinguir, os condicionantes de precarización profesional, de condicións económicas e laborais en xeral. Bueno, aí hai cousas que van máis alá do que a capacitación técnica ou da intencionalidade da xente que traballa nestes ámbitos, que esta xente o quere facer ben, pero moitas veces realmente non tes nin a posibilidade de facelo como queres porque non tes nin a financiación, nin o tempo de facer as cousas como habería que facelas, non? Digamos que aquí se move un pouco a xente que vive desto, arqueoloxía profesional, comercial, como lle queiramos chamar. Despois está a administración, que tamén ten moito que decir na táctica. Eu penso que a administración tampouco teño agora un coñecemento exhaustivo de como funciona, pero dáme a impresión de que non funciona como cando nos empezáramos nisto. Daquela, pois, probablemente estaba máis verde, pero ao mesmo tempo tiña máis clara a intención de controlar todo isto, non? E agora dáme a impresión de que a administración, pois, probablemente se adquiriu unha rutina de, bueno, hai que sacar estes proxectos, hai que sacalos, vale, expediente, veña, sigue, está ben, xa, pasa, vale. Dame a impresión, non sei se a xente que está aquí que traballa na administración pode dicir o contrario, pero, bueno, que os criterios probablemente non sexan tan arbitrarios como eran daquela, porque era un pouco o que iba saindo, pero probablemente tamén ao mesmo tempo sexa menos exixente. Dame un pouco esa impresión, a nivel de exixir a calidade dos traballos que se levan a cabo. Non o sei, podemos discutir, pero este, en todo caso, é un tema táctico, o que quero dicir, non? Estamos falando dun xogo que ten unhas reglas, ti te adaptas a iso, non? Despois, para min, está o plano estratégico, que é un poquinho máis amplio, que, seguindo co símil, pois, bueno, ti podes dirixir un equipo que xoga un deporte máis alá da táctica que utilices en cada partido, ti xogas dunha determinada maneira, tes un estilo, podes xogar ao ataque, podes xogar a defensiva, podes xogar a meter máis goles co outro ou a que te metan menos
que metas ti, non? E isto leva un pouco ao tema que saliu antes, ao tema do que son os límites dos procedementos que temos. Entón, hai que aproveitalos. Probablemente moitos destes procedementos de avaliación ambiental, paisaxística, social, están infrautilizados tal e como están. Despois falamos de posibilidades de cambio, pero mantendo o xogo coas reglas que temos, ti podes intentar utilizar ou forzar o reglamento para ir, pois eso, máis ao ataque ou máis á defensiva e intentar sacarlle todo o partido aos procedementos que tes. Con todo o deficitarios que sexan. Aquí penso que o que falla é a coordinación, porque, pois sí, as evaluacións de impacto sobre o patrimonio entran dentro das evaluacións de impacto ambiental. Pero, bueno, eu desde que teño coñecemento deste tipo de procedementos sempre se fai a parte. A xente que traballa co patrimonio cultural vai por un lado, a xente que traballa co medio ambiente vai por outro, e dentro desta xente que traballa co medio ambiente tamén hai separación e moitas veces descoordinación. En todo caso, a xente que traballa con patrimonio si vai a parte, e hai descoordinación. E penso, ou supoño, que tamén hai descoordinación a nivel administrativo, quizáis máis alá das comunicacións dentro do procedimento de eu teño que informar, autorizar, etc., pois probablemente non haxa moita, nin tampouco moita posibilidade, nin capacidade da xente que traballa na administración para establecer esta coordinación, non? Por lo tanto, tampouco integración. Pero aí xa falamos, creo, de outro nivel, que eu chamaría normativo, legal, que quizáis é o que nos permitiría, sen cambiar de xogo, cambiar de reglas. Eso tamén é algo que se pode falar e que debería ser obxecto de debate. E creo que xa as intervencións anteriores iban un pouco nesta línea, non? Bueno, a última, ainda máis, pero diso falarei despois. Pero, bueno, podemos seguir xogando este xogo das enerxías renovables, do desenvolvemento sustentable, pero podemos tentar cambiar as reglas, non? E aí a detección dos problemas que podemos ter nos procedementos tal e como son agora son importantes. Para min, bueno, antes non o dixen, pero a nivel estratégico, evidentemente, unha das cousas que está prevista, esa se falou tamén no procedimento, é a participación pública, e ten moitísimas carencias estes procesos de participación pública. Xa se falou, pois, bueno, non é fácil para a xente participar nos procedementos de xestión medioambiental nin patrimonial. Eso está claro. Aí hai moitas eivas que teñen que ver xa con este nivel estratégico, é dicir, co xogo tal e como coas reglas que hai. Pero se poden modificar as reglas precisamente para propiciar formas de participación moito máis inclusivas e moito máis dinámicas e moito máis interactivas. Este é un dos temas que para min habría que falar. Se falamos de sostenibilidade, sustentabilidade, pois temos que falar de que, evidentemente, toda a xente implicada nestes procesos, tanto a nivel local como global, como a escalas maiores, debe ter algo que dicir. E debe ser factible que isto se produza. Non ten que ser algo totalmente encapsulado na administración e que sexan procesos que o dificultan, non? Pero aí xa nos estamos un pouco saindo do que contaba. É dicir, todo isto vai máis alá de se as cousas tal e como son se fan máis ou menos ben ou non, ou son mellorables dentro do que hai. Pero, bueno, podemos aspirar a que haxa algo máis neste sentido, non? E aí chegaríamos ao que eu diría que como un último nivel, e creo que tamén se falou bastante, se falará no debate, seguro que na intervención posterior tamén, que ten que ver co sentido do que se fai, co sentido do xogo. O sea, realmente queremos seguir xogando isto ou queremos... aspiramos a cambiar as reglas ou realmente queremos cambiar de xogo e xogar outra cousa, non? E olvidarnos destos conceptos que son
moitas veces unha trampa ou unha forma de seguir facendo o mesmo, que é o que comentaba antes Carlos, non? Creo que aquí está un pouco a clave. E aquí eu non o teño claro, desde logo, teño pensado bastante sobre isto, pero non acabo de saber moi ben para que lado do tellado ir. O sea, eu creo que o concepto de desenvolvemento sustentable é un concepto bastante englobador das cousas que estamos a falar e de que nos interesaría facer, pero ao mesmo tempo un concepto que é utilizado polo poder para manter e reproducir as cousas como son, non? Entón, aí estamos atrapados nese doble vínculo, como di Gayatri Spivak, que é un concepto que tamén parece que encaixa ben con isto. Por un lado, temos un compromiso coa sociedade establecida, coas institucións, coa forma de proceder. Todos estes procedementos son procedementos legais, a xente se asusta a estes procedementos legais. Podemos criticar cando non é así. Mira, é que non está respetando as reglas do xogo. Vale, pero respetamos as reglas, non? Temos un acordo, temos un consenso, estamos atados a eso, pero ao mesmo tempo, pois tamén temos a outra parte do tellado, non? Pero que non me gusta como son as cousas. Vale, teño que gañarme a vida, teño que traballar nunha empresa, na administración, na academia, no que sexa. Isto é innegable tamén. Igual que a xente que está probablemente máis directamente afectada por este tipo de proxectos enerxéticos que inciden no territorio está a xente, entón non falamos só de conceptos abstractos. Seguro que Belén despois fala moito máis disto, por isto non fai falta que eu o diga. É así. E o que queremos pois é un futuro mellor para a xente, co cal estamos nese doble vínculo que moitas veces non ten salida fácil, non? Porque, como digo, pois estas son as reglas que están establecidas e se aceptamos o xogo democrático temos que aceptar que son así, incluindo as maiorías absolutas ás que se refería Carlos, non? Que facemos? O romper a baralla e dicir, non, pois non acepto este xogo. Bueno, pois isto é lícito e lexítimo tamén, pero unha actitude, claro, que en certo modo te inhabilita para despois reclamar os aspectos tácticos ou estratégicos, non? Bueno, pois, non, é que a avaliación de impacto ambiental e, en xeral, o sistema capitalista é o que é unha merda, vale? Pois, eu propoño un modelo alternativo. Entón, aposto por iso. Entón, rompes coa baralla e, por suposto, pois, deixas de participar en procesos que forman parte dese sistema. Isto non sei se é doado ou non, pero é unha posibilidade. Pero me parece que, en xeral, todo o mundo estamos atrapados nese doble vínculo e creo que isto é algo importante a hora de ter este debate, non? Por suposto que necesitamos un modelo alternativo, eu iso teño claro. No capitalismo non temos salida. Pero, claro, a cuestión é como sair dali, non? Entón, se nos enfrascamos na discusión sobre como sair de aí, me parece moi ben, pero estamos desatendendo outros aspectos que tamén pode ser interesante. Por iso, a miña proposta é a de estruturar, en certo modo, o debate. Tiña intención de falar, pero creo que isto pode salir efectivamente no debate, e ademais Carlos adiantou algo que é o de realmente as cousas que son mellorables dentro do procedimento. Creo que no informe que elaborou a Comisión Técnica sobre Enerxía Eólica no que participei, pois a miña contribución foi un pouco nesa línea. Entón, quero finalizar dicindo iso, que desde logo para min unha dos cambios que hai que exixir a nivel de política é que os procedementos de avaliación ambiental sexan cambiados. Hai que cambiar as reglas do xogo. Por lo menos esta é a miña aposta neste sentido. Apostar por unha avaliación de impacto integrada, holística, na que non sexa como ahora, que ti avalías o impacto sobre o patrimonio cultural dun parque eólico e outra xente vai a facer a avaliación de impacto paisaxístico e outra xente vai a facer a avaliación de impacto social e xa non entro en como se fan estas avaliacións de impacto social, que este é un tema que
cando eu traballaba nisto, pois era bastante evidente que deixaba moito que desexar. A verdade é que agora non sei como se están a facer, pero me dá a impresión de que, bueno, tampouco se están facendo demasiado ben, pero, bueno, como digo, igual é que a táctica é esa, e non hai moito marxe para facer outras cousas, pero, bueno, habendo unha cousa que se chama avaliación de impacto social, eu penso que aí podería haber marxe para facer moitas máis cousas, non? E, sobre todo, como digo, se os consideramos de maneira integrada. Concluo recordando que me parece moi acertado os títulos das mesas, este tema do sociocultural e socioambiental. Eu xa xuntaría todo no mesmo, sociocultural e ambiental, pero, bueno, esta é a miña impresión. Bueno, eu deixo xa por aí, porque creo que necesitamos o tempo para debater. Gracias. Muy bien. Gracias, David.